Hoxe estamos aquí para anunciar que o convento de Santa Clara pasa ao Museo de Pontevedra. As hortas quedarán de uso público, isto quedará como salón de actos, non que tamén o Concello podrá seguir utilizando algúns días ao ano, e pois, a Diputación pois, encargarase de rehabilitar esta non, edificación. Esta vai a ser unha operación verdadeiramente espectacular para recuperar un patrimonio cultural verdadeiramente extraordinario e para preparar as bases para que o Museo de Pontevedra poida dar o salto ao Museo do século XXI, que poida ver subsanadas algunhas das taras que todavía ten en cuanto a espazos, en cuanto a organización e funcionamento. Este é un espacio único na provincia de Pontevedra que se recupera para a xente. E que mellor forma de recuperalo para a xente que sirva para ampliar o museo máis importante que temos en Galicia, non? Esta foi a operación desde o século XIX máis grande urbanística que se fixo, nada máis e nada menos que incorporar 12.000 metros cuadrados de mayoritariamente zona verde, espazo público, pero tamén de edificacións que nos van a resolver un problema que tiñamos co museo porque necesita, dados a gran cantidade de fondos que ten que non están expostos, pois necesitaría máis espacio que pensamos poder conseguilo en Santa Clara, non?